son Eloy Saavedra, son artesán da pesca e membro da Sociedade de Caza e Pesca de Xuvia. Nos próximos días poderémonos ver en Nove Televisión. O Temi tamén ve a Nove. Son Antonio Vilariño, son pescador e artesán de pesca na especialidade de moscas de salmón. Benvidos a Nove TV. Soy Santinitas, pescador e artesán da pesca e pronto nos veremos en Nove Televisión. Son Paulo Busto, técnico superior en xestión forestal e medioambiental e pescador, por suposto, e tamén son garda aquí na Asociación de Pescadores de Aulloa en Monterroso. Pronto nos veremos en Nove Televisión. ¡Vamos! Hay otro delante, atenta más recursos. ¡Viva la caza!
En Coto de Caza seguimos recorrendo os tecores galegos. Hoxe acompañamos a 3 xóvenes cazadores tras as arceas. Vanos a contar a súa experiencia. Si non tenes por aquí, camiño, hai por aquí por onde pasar. Oye, arca. Arca. Arca, arca, arca. Arca, quita, vamos. Arca, va. Carlos, llama a Cadelo. Barca. Ahí ya.
xa acabaste na gasolina? No, pa, vamos a cambiar de zona. Aí está o sitio. Pois xa atendes toda trillada, va. Todo no, pero... Ai, un cachinho, entre os pelóns. Tamén xa a tarde. Aí a tarde vai lá. Paquita, va. Mira, estoy viendo el chal. Chapó una caboca. Chapó una caboca. Muy bien. Qué buena. Coyela, acá de la caboca. Aí presunta maldad. Pero se tiro son moitos tiros, tampouco de nada. Nada. Aquí non cazamos, non cazamos. Mira o señor maior ali, como que o corso traía unha caixa de cartón. De cartón. Sí, hola. Eso sí lleva para. Hola, Alejandro Sport. Eso sí lleva para. Aquí casi todos a Raúl. Bueno, pues atopámonos un grupo de xóvenes cazadores neste caso, Daniel, Carlos e Raúl. Bos días, Daniel. Buenos días, Barreira. Bueno, que tal se deu primeiro a mañá? Bueno, bastante entretenida, a verdad. Levantamos dúas arceas, varios levantes cada unha, vimos unha dúas veces, pero sin opción a tiro. Pero bueno, polo menos estuvo entretenido. Anduvemos e non levamos un golpe. É dicir, ao final xa vos convertistes hasta en ecologistas. Sí, no. Nos cartuchos poucos, a verdad. Salimos rentable ali a Barreiro. Vamos preguntar a Carlos, que Carlos é máis disparador, hoxe non hubo opcións, Carlos. Nada, saliron todas moi largas e Dani non lle tira. Debe ser aforrador de cartuchos e nada. E ti para non ser menos, igual, non? Eu igual que Dani, eu nada. Bueno, vamos cambiar un pouco, ampliarlo un pouco máis, porque algo sí que vai caíndo por aí. Que tal vai a temporada, Raúl? Ben, ao principio, bueno, fomos aos faisáns e as perdices un pouco, pero nada, 2 ou 3 fin de semanas e despois xa fomos para a Arcea, cambiamos para a Arcea, que ao final é o que nos gusta. Falando de cambiar para a Arcea, Carlos, que teñen as arceas que tanto enganchan? Bueno, son un pouco máis bravas cos faisáns e ao final é o que engancha un pouco isto. Pero bueno, poucas este ano, non levamos moitas e un pouco mal ano. A ver se empeza a mellorar ahora daqui en diante e a ver. Comentan os que din entender desto que cada día veñen máis bravas. Pode ser, digamos, por esas xornadas de aprendizaje que lle dan alá nos seus países de orixe, non, Carlos? Sí, polo menos hoxe comprobámoslo, que non a muestra de can, pero salen larguísimas. Pero bueno, tamén é o que engancha un pouco. E a ver, ahora daqui en diante, espero que se mansen un pouco, senón... Desgraciadamente, na caza menor prácticamente é a única caza salvaxe que queda, as migratorias. Na menor, sí. Ou isto ou o jabalí, non hai que meterse outra cousa. Senón, mal vamos. Raúl, como se compagina eso de madrugar tanto e máis salir polas noites? Porque últimamente non é fácil topar a cazadores xóvenes, porque non é fácil compaginar eso, Raúl. Bueno, hai algúns días que son jodidos, pero bueno. Ao final é o que che gusta, e facendo con justo, sarna con justo non pica. De onde lle ven a Raúl a afición pola caza? Pois eu empecé un día con o meu padriño, indo ali a Barro, que se chama Ramón, e fomos ali, e empezaron a gustar os cans de muestra, e tuve a miña primeira cadera de muestra, e xa empecé, provei as arceas, e gustoume tanto que non salín daqui xa. Falando de arceas e de cans de muestra, con que cans cazades, Dani? Pois hoxe trouxamos os dous casquiños de Carlos, Olimpia del Fainer, unha cadeliña de 2 anos casi. A verdade que non ten moita duda a cadeliña. E despois con un mago, un can moi duro, un castrón, que ten 4 anos. 4 anos e medio. Tamén vai, bueno, non ten duda o canciño. Os que máis me gustan son os setters, non? Sí, solo temos setters, e para nós é a raza máis, a que máis adapta aos terrenos de Galicia. Cans duros que
soportan os cambios bruscos de temperatura e aquí o frío e a chuvia é o que temos. Entón hai que ter cans que se adapten ben a iso. Como lle preguntaba a Raúl, a ti de onde che ven o enganche ca actividade cinexética? A min a verdade é que me ven de moi pequeniño. Por meu pai e meu tío empecé a ir con eles. Meu pai máis conexo, meu tío era máis pluma e ao final pois decanteime pola pluma, eu é o único que vou. Iba a axudar a veces ao meu pai ali ao tecor de portas a facer o criadero e tal, e fui metendo pouco a pouco no mundillo. Vamos preguntar algo máis xa personal. Como cambiaches o fútbol pola caza, Dani? Pois non é que o cambiara, é que as rodillas rompín o cruzado 2 veces das 2 rodillas e tuve que deixar o fútbol, que é máis importante o traballo que o fútbol. Do fútbol non vamos vivir, entonces hai que fastidiarse. O de compartir a xornada cos compañeiros, digamos, é prácticamente unha religión cada fin de semana, non? Hombre, o sábado quedamos a tomar a chiquita para organizar o domingo e o domingo a esperar que son o despertador para levantarse, ir tomar o cafeciño para o monte, que se olvidan todos os problemas. Pois faltanos que nos confirme Carlos, pero me parece que Carlos tamén ten raíces cinegéticas na familia, non, Carlos? O mesmo que a Dani, por meu pai, non me queda outra. Solo que meu pai é de Conexo e a mí non me chista o Conexo. E fume metendo pouco a pouco na pluma e nada máis. Pouco a pouco, de cantos anos falamos, Carlos? 4 anos. 4 anos levamos na pluma. Desde que puden sacar o carné e puden ir eu solo, xa foi pluma. Por que te crees, ou digamos, cal é a impresión que tes de que se incorporan tan poucos cazadores xóvenes á actividade cinexética, Carlos? Pois non sei, madrugar. Os domingos madrugar e o lunes ir traballar é fastidiado, pero bueno, o que lle gusta é o que lle toca. É o día que temos, este malo jueves, o que traballa o jueves nada, pero o domingo é o que toca, non nos queda outra. Pois vamos a dicir a Raúl que consello pode dar a eses mozos que están aí ás portas de iniciarse a actividade cinexética e que o ven complicado compaxinar a vida social que a actividade cinexética. Se se quere, pódese, non, Raúl? Sí, se se quere, pódese. Eu animo a todos a probalo, porque a maioría son prexuizos que se lle fan á caza, pero se a probas e che gusta, ao final non é, como di a xente, matar, que é a palabra que se asocia á caza. Ao final, nós, a maioría dos días, vimos sin nada e pasámoslo moito mellor que os días que matamos algo. Ao final é salir cos amigos ao monte e pasalo ben. E máis dá máis xogo os lances fallados que as pezas abatidas. Si, eu neso teño moita experiencia. A min a maioría de caza dame moito xogo. Dache xogo a ti e dalle xogo aos compañeiros, digamos, para bromear cos lances, non? Si, ao final é o mellor, chegar á noite e despois comentar os lances fallados e, bueno, alguna vez tocar agua tirar algo tamén, pero... Non é o obxectivo? Non, ao final é ir levar os cans, dar unha volta e pasalo ben. Falando de pasalo ben, achégate acá, Dani, sopronos aí un paxariño que hai aí un viaxe en vistas. Donde ides a probar sorte, Dani? Pois imos para a semana, marchamos o miércoles ata o domingo a Cantabria, a probar ali a ver os montes dali, a Arcea, uns cotos que hai ali que nos dixeron, sacamos unhas tarjetas e vamos probar por vivir novas experiencias. Falando desas experiencias, a caza é o que ten, é dicir, é turismo, é naturaleza, é sostenibilidade e incluso é poder adquisitivo as zonas onde se vai, porque lógicamente tendes que dormir, pernotar, comer e ides pasar ali un fin de semana que se non fora pola actividade cinegética probablemente non fosedes ali. Exacto, nós vamos ali, por exemplo, damoslle ganancia ao Ministerio a Cantabria, damoslle ganancia a quen nos alquila a casa, que seguramente se non alquiláramos nós ese fin de semana seguramente estuvera vacía, e eso. A caza ao final si, móvese por cartos, pero dando ganancia aos pueblos, que hai moitos pueblos que viven da caza e da agricultura. E hoxe prácticamente é un aproveitamento sostible do rural ao 100%. Si, no. A ver, aquí en Galicia, dentro de pouco, non vamos ter nada, porque entre tanta carretera, tanto tal, vaise fastidiar todo o monte, pero bueno, o que queda hai que aproveitalo.
Bueno, pois falando de aproveitar, lógicamente aproveitamos para darvos as gracias. É un auténtico placer ver xente nova disfrutando da actividade cinegética que, por desgracia, non é o máis habitual. O único que vos podemos desexar é o de sempre. Moitísimos lances, moitísima amistad, moitísimo disfrute da naturaleza. Xa estamos aquí nun sitio espectacular. A Raúl, que mellore esa puntería. Carlos, que vaya seguindo a línea do pai pouco a pouco para que non te desherede, sobre todo. E volveremos a vernos en vindeiras ocasións. Sí. A ver se non é moi longa hoxe, porque agora vamos a ir a outra zona e despois xa vamos para a casa. Bueno, pois o que toca, Dani, seguir disfrutando e pouco máis, a caza é así. A caza é así, disfrutar, matar é o de menos. Nós vimos aquí que se movan os cans, ver como traballan os cans, que ao final é o bonito. O importante non é levar unha percha para a casa, o importante é vir aquí, andas un pouco, disfrutas da naturaleza, ves os cans, non levar un golpe e fuera. E a comer. Exacto. Bueno, pois o dito, repetimos, moitísimas gracias, é un auténtico placer, boa caza. Sí, de facer algo, pero non está nada aí. ¡Vamos! Hay otro delante, atenta madre. Iban a cazar. Veñan á granxa de San Sadurniño. Los pescadores estamos de enhorabuena. Un nuevo canal, el canal 9, podremos ver nuestros mejores reportajes de pesca. Son Xavier Pazo, somos presidente da Asociación de Toipé do Río Furelos e eu tamén vexo 9TU. Hola, son Suso Vilar, presidente da Sociedade de Pesca e Conservación dos Ríos Fario da Laracha.
pescador e artesán. A miña especialidade son as canas de bambú. E vemos pronto en 9 Televisión. Son Javier Rois, presidente do Centro de Iniciativas de Turismo, organizador da Festa da Truita da Pontenova, e pronto nos veremos en A 9 Televisión. Son Manuel Gómez, de Armería Mago de Chantada, e vexo A 9 Televisión. E ti, a que esperas para ver? Hola, soy Pepe Casal, presidente del Club de Reo Tambre y de la Asociación Gallega de Sociedades de Pescadores. Estamos de enhorabuena y muy contentos los pescadores con el nuevo canal 9.